É imposible cerrar a playa neste momento, a playa de Ornanda, porque ademais, se cerráramos a playa de Ornanda, o golfiño está continuamente buscando pois a xente para xogar con ela, porque ademais non é un animal peligroso, entonces o que está buscando é vir á playa, xogar ca xente, interactuar. Entonces, se cerramos a playa de Ornanda, pois seguramente pode ir para a playa de Guieira, pode ir para a playa do Pozo, pode ir para a playa da Gafa, e entonces teríamos que plantear xa cerrar todas as playas, porque ademais ali na playa de Ornanda pois tamén hai negocios, e isto faceríamolle pois un flaco favor, non, á hostelería. Entonces, se nos comportamos, se estamos na playa, se o golfiño está por ali, pero non nos acercamos a él, non pasaría nada. A principios da tempada estival, o Concello instalou no areal uns cartéis nos que se advirte de non interactuar co golfiño, mais a maioría dos bañistas fan caso omiso a estas recomendacións. Por esta razón, o rexedor volve a incidir na necesidade de que os usuarios do areal non se acheguen ao animal. Nós pedimos a responsabilidade da xente. O que non pode ser é que a xente que vai á playa de Ornanda faga o que está facendo co golfiño. Pois é a típica foto que quer sacar para subirse en lomos do golfiño, eso non se pode facer. É un animal que non é agresivo, e que busca estar xogando, pero o que non podemos é que a xente sea un irresponsable. A xente pasa dos carteles, incluso outro día me dicía o de Protección Civil que foron ali e que comentaban que non tiñan que acercarse ao golfiño e nin caso, non? Solo se chega a policía local e lle colle os datos para sancionalos ou ven a Garda Civil, pois sí, pero senón nin caso, e iso non pode ser.